Ola a todos, son Héctor Francecha aquí dende o meu estudio na Coruña. Espero que vos atopedes todos da mellor maneira posible dadas as circunstancias. E bueno, eu se tivera que escoller algunha peza ou algo do museo, falando de artistas e de obras, non? Pois para min é bastante complicado, non? Porque gústame moito a obra de Xoane, precisamente a exposición que teñen no museo que visitei varias veces. Pareceme maravillosa, pero tamén encantame as pezas que teñen de Louris. Gústame moitísimo as caricaturas de Álvaro Cebreiro, pareceme unha cousa moi fina, moi elegante. Bueno, hai infinidade de cousas, non? Tamén pezas máis contemporáneas, como dende hai poucos anos teñen unha colección de Manuel Vilariño, de fotografía. Creo que no museo hai moitas pezas boas. Pero eu máis neste momento, máis que pensar nas pezas, creo que neste momento, eu polo menos dende que empezou todo isto, lembro un pouco máis e quero facer unha lembranza máis ao equipo humano do museo, non? Empezando por Ángeles na dirección, todos os técnicos, Ana, Tomás, Manuel, o equipo de técnicos, toda a xente que está no museo, que traballa no museo en xeral, non? Os vigilantes de sala, a xente que fai o museo, o equipo que fai o museo, porque o museo non solamente son cadros e un espacio, senón que tamén son persoas, non? Así que, nada, unha mensaxe de ánimo, de esperanza e de forza para seguir na loita. Saúde e arte.